Por lo tanto, que esta autovía está garantida a su finalización. Hoxe 23 kilómetros, a finales de ano atapalas 42 kilómetros, en obras xa os últimos tramos para a chegada a Bacolla, e os tramos que quedan, dous tramos que quedan no medio, pois se licitarán neste ano 15, e se é posible se adxudicarán e empezarán no ano 15. Por tanto, estou, pois, lóxicamente, contento de poder confirmar que Lugo queda unido por unha malla de autovías ao Eixo Atlántico, que era un dos compromisos que tiñamos nesta difícil legislatura.